Ola a todos, xa sabedes da nosa debilidade confesa polos músicos vellos, pero que o protagonista da Lala desta noite é un home realmente especial. Leva 80 anos tocando. Non, non é que teña 80 anos, ten 91, pero que leva tocando desde 1928. Así que se lle botamos a conta, cantos milleiros de pezas levará tocado? Non sei, imos falar con el de todo isto, da música, da súa vida de gaiteiro, pero queremos que nos conte tamén outros aspectos da súa vida, porque Manuel, o Freixo, que é o protagonista deste programa, tivo a mala sorte de ter que estar na Guerra Civil. De feito, participou en varias batallas, entre elas a famosa Batalla do Ebro. Queremos que nos conte eses detalles da guerra e queremos que nos fale tamén do seu traballo nas minas de lignito e na central das Pontes, que, por certo, cambiou a vida desta vila radicalmente. Temos milleiros de preguntas que facerlle, así que estamos deseando coñecer a este home de 91 anos que di que el seguirá tocando mentres lle aguanten as pernas e que confesa abertamente que lle encantan as mulleres. Manda truco. Todas as historias empezan nalgún sitio. Esta empeza no Freixo, unha parroquia das Pontes na que naceu o gaiteiro Manuel Castro. Un home forte, un supervivente que foi superando as cousas tremendas que lle trouxo a vida. Sobreviviu á miseria da nenez, loitou unha guerra civil, traballou na mina, perdeu a seu pai nun incendio, o seu fillo matouse cun disparo e hai 5 anos enviudou. Con tanta traxedia, Manuel construiu unha armadura e converteuse nun gladiador disposto a vencer todos os reveses. As súas armas, a alegría, eses olliños pillabáns, unha elegancia natural, a música da gaita e o cariño de todos. Parece mentira, hai xente de fora como o quere. Sí. E que están orgullosísimos, se chamanlle mestre, e bueno, é unha pasada. Ten unha forma de tocar que, aunque non o vexas, si o escoitas a gaita del, xa sabes que é Freixo, non? Hai que escoitalo cando toca, e es que hai que escoitalo cando fala tamén. Fai falar a gaita. Eu, se estou enferme, me toca a gaita, eu creo que xa salgo sano. É unha terapia estupenda. É incansable, é incombustible. É Freixo, o sea, é Freixo, non hai outro. Xa dicía a miña avoa, o teu abuelo unha conversación seria nunca tuvo. Cantas veces subo? Sí. A mellor 4 ou 5. Ah, ben. Si, a fai, este che bon para as pernas, Ah, si? Sí. Caralho. Bueno, hombre. A que hora chega a casa? Cando? O viernes? O viernes é foliada? Vim con fina no coche. Pero a que hora? Deitei máis 3:30 ou por aí. Bueno, boa hora, non? Escoitastes ben, este gladiador da gaita chega ás tantas da mañán, sobe e baixa 3 pisos varias veces o día e marcha tan pancho a facer a compra.
non súper desenvolvese como peixe na auga, directo o que necesita, e por si acaso, leva unha pequena chuleta que a todos nos fai falla. E diredes vos, e así todos os días? Sí, a máis poño os cartos. Non me digades que este home non é un fenómeno. Ca súa retranca e ca súa alegría sempre consegue ser o centro de atención ali por onde pasa. Pero ademais, entre as súas virtudes tamén destaca a súa organización e o orden. Hai tempo para todo. E agora? Pois agora toca subir outra vez 3 pisiños e misión cumplida. Aí vai. Moi bien. Correcto. Agora as fillas, que poñen estas cousas no seu sitio? Se queren. E se non as teño, cando veño, poño o seu. Igual acabamos unha foliada ás 3 ou ás 4 da mañá a 2 kilómetros da súa casa. O ano pasado aínda levámoste, no, que me fai ben andar, tal. Vais ás 3 ou ás 4 da mañá só, pois non quere que o levemos no coche, non? Entón, vais só pa casa, sin bastón, a oscuras, é impresionante. Vives ti solo? De noite, sí. De noite, polo día coitan as túas fillas. Claro. Ah. Unha pola mañá e outra. Unha ao mediodía ben para fazer a comida e outra á noite. Vas de paseo? E vou do paseo. Vas a tocar as foliadas cando lle cadra? Cando me dá a gana. Cando che dá a gana. E tes a un montón de músicos esperando por ti para que vayas á foliada porque te encanta verte. E eu tamén me presta con eles. Porque a mí falame todos, eu falo xa a todas. Non me falles, tal día temos que tocar, sí. Tranquilo, pero chámame un día antes. Acordaste que mañá temos, sí, tranquilo, que non te falla. Entonces cando me veche, non descansa até que me ve chegar. Entonces daquela xa di, bueno, non me fallaches, senón amistade. Además de ser un amigo que é para todos nós, pois nós estamos orgullosísimos de poder contar con este home e de aprender con ele todos os días. Manolo e Hugo son músicos e moi amigos de Manuel. Hoxe levounos ata o Pedrón para amosarlles a casa na que naceu e recordar os anos que viviu ali. Eles encantados porque co Freixo sempre se aprende. Como empezaste a tocar aquí a gaita, ti, aquí solo? Naquela casa había un que se chamaba Andrés. E aí se tiña gaita tamén. Entón, ese home, pois, eu sentíao tamén, e empezou-me a prestar, e eu tamén tal, e facendo flautas, e facendo canaveiras, e argallar, así. E despois, para ti, ir aprendendo alguma peza, a quen as escoitabas? Caramba, a mí tiña debaixo do palco, da música. Do palco dos músicos? Oíos tocar, e aprendía como podía. Non, ti aprendíalas ben, que é eso evidente, non? Tiña que ir aprendendo. Casa chete carmiña, ainda xa de pesar, traballiños na vida non chan de faltar. Os recordos veñen xa á cabeza. Algúns son bós e outros dramáticos, como da tremenda morte de seu pai. Contounos que morrera queimado dentro da casa. E contounolo con esa serenidade asombrosa coa que o Freixo fala de todo. Por iso vos dicíamos antes que debe ter unha armadura invisible que repele os malos momentos e se queda só cos vós. Cando eras pequeno, que facías por aquí? Que facía? Por onde andabas ti? Por onde andabas ti moito? Baixaba nunha carroza de madeira. Poñía ali arriba. Sí. E ali arriba que non había toxos como agora. Que agora non coce, que non teño fariña. E poñía ali abaixo, baixaba por aquí. Popo, eu son un coche da Monteira. Aquí deita está unha sombra desas. Moito máis sano. Inde viña agora, se tuvera unha casa ben feita, e me volvera novo.
Como era o Freixo cando ti eras pequeno? Porque estamos falando, claro, tens agora 91 anos. Como era o Freixo? Sí, como era? É, o Freixo era unha aldea. Xa. Como é outra. Había que alindar as vacas, é para ali. E ir a leñar a fraga para fazer o lume, para fazer o caldo. Teu pai era lajueiro? Sí, que enxo dixo? Ai, no, por aí. Que facían os lajueiros? O lajueiro, pois, é un que ten que arreglar a carretera. E daquela había que... Todo era furado, xa, todo era... E sabía que botar moita pedra, para... porque facía moitos baches os coches que pasaban. Estes sí que son boas personas, xa. Estes sí que son boas personas. Que tal? Os amigos se ven nas ocasiones. Temos ben aquí na primeira. É, che, verdad. Vamos en casa de ti. Os amigos se ven nas ocasiones. Ti, te has toxeado moito. Este é un músico, está ben. Moito. É, aquí, músico xa é moito, xa. Te has toxeado moito por aquí. Por aquí, ai, meu filho, se teño. Co carro por aí arriba e abaixo. Moi ben, moi ben. É tomar cañácola na casa do meu padrinho e o baile, que facían baile ali. Hoxe hai moitos músicos, pero daquela tamén había os seus. Armábase festa en calquera sitio. Nesta cantina do Freixo, por exemplo, a troula era algo habitual. Aquí tocou Manuel moitísimas veces, que a súa gaita armaba unhas foliadas tremendas. E claro, como ten un repertorio casi infinito, aínda hoxe empeza a tocar e os dedos non lle saben parar. Todo o que suena ao seu arredor que lle interesa, el vai a por esa peza e te sorprende, porque de repente un día che sale tocando unha peza que escoitou solamente unha vez nunha foliada. E dices, pero como é posible, non? Que, bueno, pois pues, ele reinterpreta esa peza, ao mellor non a toca exactamente como a escoitou, pero el vai a facerche a versión que el lle encaixa, non? E que ten todo o dereito do mundo a facela, quer dicir, porque o que ele está facendo redunda en algo positivo, en algo novo, algo bonito. E había moitos gaiteiros daquela? Ai, daquela, ainda hai máis hoxe. É bo que haxa tantos? Sí, porque as nenas hai que les dar baile. Se non bailan, non é nada. Non é verdade? Non sei. É, claro, hai que tocar para que bailen. Donde se facían os bailes? Os bailes facíanse, a mellor pola tarde, ali tras dunha casa, ali nun campeiro, e despois da noite pa, ibas para un cuarto, se chamaba. Unha habitación logo, pero era un cuarto. Uh-huh. E veña, veña rumba. Veña rumba. Veña rumba de aquí para ali. Moi ben o levas pasado, Bueno... Eras bailador tamén ou só tocabas a gaita? Ai, gustábamos bailar tamén. Gustábamos bailar tamén. Íbamos ver as costureiras cando empezábamos a... non sabes, a ramuscar algo. E que íbades ver? Íbamos a ver porque nos levaba a vida xa, que eran bonitas, o caramba. cada íbamos a... Pero o moño xa estaban aqueles máis velhos que nos outros, sabes? Había que ceder a parella. A parella. Sí. A ver, fai o favor. Agarraba xa, xa la sacaban, os máis velhos. E o máis novo, roendo cancela, como dicía o outro. Como era a muñeira esa, de Freixido, de comercito? Ai, non sa. Como é? Non sa. Thank you.
17 anos fun para a guerra. Para a guerra? Sí, salindo... Cadroxe que xa estabas na mili ou chamaronte directamente para a fronte? Para ter que ir á guerra? Chama, no, estaba na casa, ainda tardaba un ano ou dous en ser a miña quinta. Xa. Eu, pero adiantaron era... as quinta. Mira, como recordas eso? Porque debe ser tremendo cando a 17 anos que che digan, mira, neno, tens que vir... Ah, recordo-me porque pasei moito... Botei 6 anos no exército, é? 6 anos? Eche moito. Ti recordas o día que che dixeron que te tiñas que ir? Sí, o 9 de agosto do 37. Viñeron Salín de Ferrol, primeiro fomos a Covas ao tiro, e despois fomos a aprender a mover algo os fusiles que estaban escalibrados, todos vellos. E camino de ali 8 días, salimos desde Ferrol, polas pontes de Villalba, para Asturias. Pero ti non tiñas medo? E se tiña medo, que tiña muller, tiña abonto, tiña. Se tiñas medo, había que roelo. En Villalba pararon os coches. Un comboio grandino, pararon os coches. E pararon os coches, empezan as mulleres a traer botellas de caña. E para que era? Dábamos de pena, choraban, porque tamén tinían os seus filhos xa no frente. E deron-nos caña, veña, ai, proviños para onde ires, ai, proviños para onde ires. E despois, onde fomos? Daquela puñámonos contentos ca caña. E fomos medios borrachos, todos as tracangas de tineu. Ti estaba no mando nacional, claro. Era onde había estar, claro. Se me pescan a lo traballando, a lo estaría cos outros. Pero ti non tiñas nada en contra dos outros, ou si? Ai, eu non, nin entendía, que había entender eu da guerra, nin da puta que as vexo. Nada, eso nada. Que che pasa pola cabeza cando estás nun sitio así tan tremendo, non sei? Jana de comer xa non tiña, xa. Quitaba xa esta fama, quero. Quitaba xa... Veña, hai que salir. Ali en Castellón, antes de tomar Castellón, había un río. Entón había un alto. E dixe, bueno, prepararse pola maña cedo. Ai, meu fillo. Nunca tantos muertos vi. Cando foi a vez que máis medo pasaches? Ai, o máis medo sería o primeiro día en Asturias, eh? Baixamos cara abaixo e tirábamos así dos lados a máis da frente. María Santima afibillábanos. E nosotros por unha baixada íbamos correndo. A ver, embaixo había un río, a ver se chegábamos a máis unha roca, a ver se nos abrigábamos así, non sabes? Sí. Entonces me cago en Deus. Cando vin, o meu cabo caeu de rodillas. E que a mesma de caer de rodillas dixo, ai, mi madre. Pero despois, acerquei-me a ele e mirei así para levantar, ai, pero vinde por aquí un boquete que... Outro tanto é redondo, me cago. Da bala explosiva. Ti pensaches que ibas morrer ese día? No, eu... Non sei. Se non morrías un día, se non é un día, tocache outro. Porque aí sempre diante, na primeira línea, eran fuerzas do choque onde me tocou a mí. E aprendes algo das guerras, Manuel? Se sirven para algo? É claro que sirven para iso. Se te obligan, tens que ir a defenderte. Algo claro que vale. A tierra. Pero para que se fan? Ai, para que as fan? Porque todos queren chupar. Todos queren mandar. Sabes? As cousas. É como queren mandar, eu quero mandar, é aquele tamén. Formas un lío. Que terrible era eso da guerra, non? Ai, la virgen. Que... Cántame esa canción que me estabas cantando que era da guerra, e acabamos. Falanguista valoroso, e por ese patrimonio, e la justicia pola patria, e unha España grande e libre que soñaba José Antonio. Cantábamos esa... Para mí que cantar a forza, todos, xelo. E os outros cantaban... Libertad, libertad, libertad. Os contrarios. Cantaban as súas contra o Franco. Vaya lío, eh? Si era lío. Era hecho así. Thank you.
Despois foches pa Villa García, pa o cuartel, ainda despois da guerra. Ah, no, pra Villa García fun... Sí, despois da guerra. E ali coñeceches aos campaneiros, estando en Villa García. Os campaneiros, sí, señores. Ai, amigos, campaneiros, xe que eran bons gaiteiros. A máis palla mallada, que había outro grupo. Nosotros ali íbamos de noite, en Villa García. Pero cuartel non tiñamos, tiñamos un convento grande. Entón, deixábamos que dormira... que dormira o que estaba de guardia, o tenente, de turno, na oficina. E había un así, un muriño así, un zarramento, e xa que víamos que logo toqueaba, vigilábamos. E botábamos fora, e despois íbamos ás festas. Oh, íbamos a aldea. E víamos a música. Uns anos despois daquelas escapadas do cuartel, o Freixo funda o cuarteto Os Ponteses. Foi un éxito, chegaron a ter actuacións todas as fins de semana. A faceta de músico compaxinaba co traballo, así que non paraba, porque ademais coñeceu a Modesto Cheda, dono dunha axencia de espectáculos que contrataba os músicos para as festas en Galicia e para fora. As estrelas eran os Rosales, os Tempranos de Iris ou o Freixo. Aínda hoxe son grandes amigos. Modesto sempre soubo apreciar a música dun bo gaiteiro. Eu tiña tanta devoción á gaita que non quería celebrar unha festa que non houbera a gaita. Por exemplo, pos pasacalles, para alegrar as xiras campestres, as comidas estas de campo, acompañar a procesión. Eu facíalles un contrato escrito a todos, pero aquí non facía falta contrato escrito, porque no. As palabras eran algo sagrado e non facía falta escribir. No. Era honrado de pés a cabeza, que sigamos sendo amigos por menos 50 anos máis. Sí, hombre. A gaita gallega é alma da nosa terra. No monte nace, no monte se cría e polo mundo anda repartindo alegría. Está ben. Está ben alegría, eso, ¿no? Está ben eso. E outros digo o contrario. Aquel primeiro cuarteto desfíxose, pero Freixo continuou tocando a gaita nunha charanga que se formou despois, a que tamén lle puxeron de nome Os Ponteses. Nela, o Freixo era como un mestre para os outros músicos. Entre eles estaba Celso. Ensaiábamos todos os días, enseñoume todo o que sei da gaita e xa nos quedamos eternamente. Amigo do amigo, gustalle tocar, gustalle arrumbadas, eso. Nunca de mala uva, sempre con ganas de festa, sempre lle gusta ver tocar. O primeiro en chegar aos ensaios, o primeiro en chegar para ir tocar. Caramba, se ligaba. Mas que agora? Que agorada. Antes eras unha estrella, claro. Antes eras a estrella da festa. Ligaba. Nunca tuvemos un arroño uns con outros. Ah, no. Tantos anos. E rían unos uns con outros e dicías calquer cousa, pero outro día estábamos sempre iguales. Como irmãos. E é moi bonito como irmãos, E a ti que te gustaba máis, tocar cacharanga ou tocar de gaiteiro? A mí gustaba máis por de gaiteiro. Sí. Pero se só hai dous gaiteiros, senón máis xa non te gusta. Sí. Eu quero me con poucos. Con moita xente non me quero. Hai que aguantar moito, se amas que aguantarte ti. Non? Iso é verdade. Claro. Esa é verdade, xa aguantarse un mismo, xa o costa. Sí. No. Non cubra cousa, e cando non cubre non é nada. Thank you.
música nunca quitou o Freixo de traballar. Empezou na construción de casas para a fábrica de Calvo Sotelo, pero polos anos 40, nas Pontes, empezase a explotar a mina de lignito de Porto Roibo que alimentaba unha pequena central eléctrica. A Manuel tamén lle tocou traballar na mina. Para chegar alí, percorría 24 km en bicicleta. O traballo era durísimo. Manuel tiña que cambiar as travesas do ferrocarril e sacar carbón para abastecer a central. Eu, deste ollo, non vexo nada. Foi de traballar alí na fábrica? Sí. Había moita calor, os forros moi grandes, había moita calor alí. Había que chuzar cun ferro, me cago en Dios, moi largo. E se lía todo roxente, me cago en Dios. Non sabes? Todo rojo. E cuñase aquel aire, o ollo fastidei, non fuma menos, coño para a Coruña, xalo para a Canderela, os médicos e tal, non houve maneira. Despois da mina volveu á fábrica, o seu posto era operario de cuadro. E ti que facías, vixiar a máquina? Tiñas que mirar todo o cuadro, todo como se subían as agullas que a temperatura, se baixaba, explotaba todo. Ai, non había que dormir. Como que pasaba? Se te despistabas, podía explotar todo? Se che sobe moita ali a temperatura, che pasa coa cousa, explotaba toda a obra. Mira, como cambiou a vida nas Pontes desde que se abriu a mina máis a empresa? Cambiou ben, caramba. Como eras Pontes antes e despois que pasou? Antes non era nada, muller, antes non era nada. Tratábanse, vivan as mulleriñas para adiante a súa vida, extravendían agullas a todo, como a moitos sitios. Aos trapos a tratar, que mandaban despois os trapos para non sei para onde. Ah, aquí había unha proveza da calea. E digamos sí. Que a empresa pues, cambiou todo eso. Sí. En que se notou? Aquí matou moita fame. A empresa esta, é nunca a obligación que pagamos. Matou moita fame, que non é só os das Pontes, que foi toda a redor, de Ferrol, de Coruña, de todos os lados. Así eran as Pontes a comezos do século XX, unha vila dedicada á agricultura e á gandeiría con pouca xente, na que o asfalto estaba por chegar. O traballo na mina supuxo un enorme salto. Chegaba man de obra de toda España. Fixádevos ben, esta era a principal rúa das Pontes, a Avenida de Galicia, no 1912. E mirad agora. Mira, ti dis que lle trouxo moita vida, pero tamén sabes que desde o principio se decía que era contaminante. Falaban da chuvia ácida. Toda a rodora, moitos quilómetros. Con eso contaminaba que as mazas, toda a pera, a fruta, toda... Nada! Festendeaba todo, En que señor notabas? Estropeabas a fruta ou que? Home, claro, non había tampouco. Xa non nacía? Non. É que nacía non valía nada. O sea que tamén foi boa, pero tamén contaminou o seu, non? Contaminaba todo, así, ó. Contaminaba todo. Bueno, e ti cando estabas vixiando o cuadro non te quedabas dormido? Porque daquela xa andabas por aí polas festas tocando, Cando? Non? Ai, sí, pois tiña que cambiar o turno. Cando cadraba? E volver á noite, salir ás 6 da mañá, volver sin dormir nada. Ai, sí. Volvías para ali sen dormir nada? Nada. A onde ibas tocar? A ver, contame. Onde me chamaban? Xa. Desde Ferrol. Sí. Desde Ferrol hasta Pralo de Viveiro. E sacabas uns cartiños a maiores con eso? Home, claro. Thank you.
día de hoxe, e que nos nos conste, non hai en todo o país outro gaitero en activo que leve máis de 75 anos tocando a gaita con todas as facultades e con tanta forza como o señor Freixo, que conta xa con 88 anos. E os gaiteros das Pontes temos a obriga, na compaña de todos os asistentes, a celebrar con el esta pequena homenaxe que ten ben merecida, ou igual que este aplauso que vai haber agora. Ese dito que di que ninguén é profeta na súa terra precisa un pequeno retoque, que no inventou cambiaría de idea se estivera nas Pontes tal día como este. Celebrábase un homenaxe ao Freixo. Foi o 19 de maio de 2007, e ben se ve que, polo menos nas Pontes, teñen un profeta de seu, un gaiteiro gladiador chamado o Freixo. Un home querido e admirado por todos, e non hai homenaxes nin palabras dabondo que describan o orgullo que nas Pontes teñen polo seu gaiteiro. De feito, foron os seus veciños os que nos propuxeron os da Lalá facer este programa sobre un gaiteiro ao que adoran. Así que nós estamos recén chegados, pero nesta homenaxe moi anterior xa se vía o agarimo co que miran o seu mestre. Nela colaboraron varias asociacións culturais, traballaron sen disputas, sen envexas, co único obxectivo de aclamar a este home que agora ten 91 anos, pero é quen de engaiolar a quen se lla chegue. Xa veces que o adoran, pois o día que nos fomos a facer a grabación tamén acabamos así, cunha homenaxe. De feito, un dos seus discípulos, Richard de Goente, obsequiou uno co mellor dos agasallos. Fai moitos anos e te vendeles. Alá nun lugar que se chama o Pedrón, en o Freixo, naceu un rapaciño con alma gaiteira moi fermoso que se chama Freixo, amigo. E 91 anos despois, a mí ocorreuseme sacar unha peza adicada para ti que leva o nome do teu lugar onde naciche, a cal xa dico eu. O Pedrón. Esta peza. E gracias por ser gaiteiro do país. Gracias, amigo Freixo. Todos amigos. Ben sabes ti o moito que te apreciamos. Ben amados. Mira, Vitorina? A Vitorina? A Vitorina que? A Vitorina era a miña muller, era como unha santa. Ai, si, sí, ó. Que tiña a Vitorina, logo, que non tiñan as outras, a ver? Que tiña? Si. Sí. Era guapa? Ai, si, sí, era a miña filla. Claro que era guapa. Era gordiña, máis que ti. Baixiña. Pero tiña boas tetas, Estaba ben. Manuel. Estaba ben. Xa. E ti criaslle moito, eh? Ai, eu criallo. Mira ben, se criaslle ben, se pola maña sempre hai palabras nos matrimonios. Se tiñamos unhas palabras ou ruxíamos algo, á noite xa brincábamos igual. Que che parece? Pareceme ben. Eu pareceme que iso é boa cousa. Sí. Non andar a chicoirar a golpes uns con outros, como fan agora os matrimonios. Pois moi orgullosos de ter unha abuela así, con 91 anos e a vitalidade que ten. E, bueno, ben, vedes que co ben que está físicamente, e, bueno, é o ben que toca. Estamos orgullosos del, donde está el, hai moita festa, moita alegría, sempre está con risas, e para min é o todo, de verdad. Encántalle que lle deamos bicos e que estemos seguido encima del, gustalle moito, non sei, é o abuelo. Pues, su forma de ser, o gracioso que é, e bueno, os chistes que conte, as historias. Sobre todo vitalidade, as ganas que ten de vivir, esa é como se fora un rapaz. Non, que toca a ver.
recórdome da primeira vez que tocou a gaita, nun fin de ano, na casa dos nosos avós. Acórdome dese momento porque eu era moi pequeno, e acórdome que chegara coa gaita e fixera moita festa. Síntome moi orgullosa del porque é unha persona moi independiente, que baixa, vai ao povo, relacionase coa xente, pon moitísimas ganas nas cousas que fai, toca a gaita. Tremendo. Po, con el... es la hostia. Me llorou ou que tal vai? Que é José? Sí. Ah, este xa foi estudiar, pero non aprendeu máis. Vou ver, mira, gustalle a gaita. Porque a gaita casi ben gustada a todo o mundo. Fai moitos milagros. Que foi o mellor destes 91 anos? Para min, é como a sempre, máis ou menos. Miro para as cativas ainda, era máis. Sigues mirando para as mulleres? Sí, caramba. E vexo, deste non vexo, pero levamos máis tempo, non sabes? Con 91 anos, un ainda pensa nas mulleres? Penso, porque son mulleres, elas non ten carne como a min e osos, como a min. Porque non vou a pensar. É logo, digo eu, aí cago un día, cando venen así a miña casa, algunhas ou tal, e digo, cago un día, eu o que vexo que, e demos a todos, eu vou me quedando, ela veña, tiño que quedar solo, porque damo sono e despois durmo. É, quedaba mellor que... Gostaría xa ter unha moza, unha parella? Gostaba mellor ter unha que me cantara os pés á noite. A ti non che gusta tamén así? A mí tamén, sí. Mira que cosas me di, a mí tamén. Pois a mí tamén me cago un día, eu que se me acordo máis. Mira, aí hai boas gaiteiras, que non che preguntei. Se hai boas gaiteiras, que non che preguntei. Boas gaiteiras, seguí? Sí. Hai boas gaiteiras, que dá gusto mirar para elas, sí. Digo, se tocan ben, a gaita. Tocan, o que poden, como os máis. Oi, ó. Tocan o que é o que saben. Tocan ben. Ti és un pouco pillo, eh? Aí sube non sei tamén. Eu ben sei que son pillo. En fin, Manuel, un placer, eh? Yeah. Un placer estar contigo. Sí. Sí, ó. Pois se pensa alguna que queira vir para xunta a min... Xa lle doi o recado. Sí, tú dí. Dá un bico. Dous. Sí, dous, eh? Dous. Ai, meu filho, fai fresca, que cara dulce te ten, eh? Así é o Freixo, un gaiteiro con todas as da lei, un gladiador da vida. Soubo enternecernos, pero tamén nos fixo rir ca súas tremendas picardías. Púxonos a pel de galiña cos seus recordos dunha guerra que nunca entendeu. Mostrounos en reparos nin falsas modestias a unha familia e uns amigos que o admiran como persoa e como músico. Sorprendeu-nos cos seus 91 anos cheos de vida, de alegría, 91 anos de retranca depurada. E, sobre todo, o Freixo emocionou-nos ca música que lle naceu nos dedos desde que era un cativo e que o converteu nun auténtico mestre, porque leva 80 anos tocando sen parar. Será ese o segredo da súa eterna xuventude?